E esta fin de semana non todo vai ser o mercado templario e a música de jazz, sino que en Culleredo hai un montón de actividades e hai algunhas que mesturan o deporte, a vida saudable con a gastronomía, como é o caso da festa do Polo Pedrosiano que se vai celebrar mañá en Orro, no local que ali ten a agrupación deportiva e de tempo libre a Pedrosa. Manuel Oliveira é o seu presidente, imos falar con el un ratiño. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. 16 edicións, é correcto? Vou ben por ese camiño? Sí. Sí, quizá que algunhas máis, pero bueno, eso será máis ben un tema casi de amigos ao principio de todo, pero bueno, o sea, si a 16 así con cantidades, porque isto era a festa do socio, que facíamos ao fin de temporada, bueno, xa houve momentos que chegamos a ser, pois, 300 personas, porque se había que anotar, todo eso. Entonces, cando decidimos pues, abrirla ao público, que pues, aí 7 anos, 8, 15 de abril, entonces, pues bueno, sí, a 16 edición, esa é por lo menos. E para mañá, canta xente esperades? Un montón, non? Pues, hombre, pues nós que contamos, pues, igual que o ano pasado, pues, bueno, tuvemos, parece que mañá nos acompaña o día algo mellor que o ano pasado. Bueno, pues esperamos ter pues, sobre entre 500 e 600 personas, que é o habitual de todos estes últimos anos. Vai haber polos para todos e todas? Bueno, para todos os metes a noche, sí. Aunque se acaben, pero non se poden estar criados polos en tempo récord. Pero a ver, non estaban aínda alimentándose esta mañá? Sí, esta mañá sí, pero... Están comendo ben, non? Mañá á tarde teñen xa que estar desplumados e limpios e preparados para degustarlos. Con plumas non sei se os comería, se habría tanta xente. Manolo, que é exactamente un polo pedrosiano? Bueno, o polo pedrosiano pues, é un polo picantón que, bueno, pues, nos inventamos, entonces, bueno, nos traen Coren, máis tarde porque é o centro de Coren aquí en Coruña, é un polo que é un polo que tens que pedirlo porque non comercialmente pues non sabe, non ten moita salida, pues se vas a comprar ti por aí, pues en algún sitio podes encontrar, pero ten 4 ou 5, en moitos supermercados pues ni los hai. O que é o pedrosiano, pues é o adobo que se lle fai, é un polo que está en adobo 24 horas, desde hoxe ás 6 da tarde hasta mañán ás 5 da tarde que se pone en o lume, está en adobo, en frío. Despois, además de eso, pues bueno, teñen unhas patacas en cachelo, teñen un cimiento de padrón aí ben fritos para acompañalos. Entonces, eso conjunto é o que fai o polo pedrosiano, o sea, o adobo, que eso é aquí a maestra da cociña, aquí Mari Carmen, a miña muller, é aquí a la sabe o que lle bota, sabes, o secreto da cociña, pois non se conta, entonces eu non sei tampouco. Non se pode contar porque senón pues, todo o mundo imitaría e non pode ser. Mañá ás 5 comeza a posta dos polos ao lume, sobre as 9 da noite a degustación e ás 10:30 haberá verbena e todo, non? Sí, vendrá o do Caluma, e tenemos aí, pois, ahora, baixo a carpa que temos nós aí, que son 400 pico metros cuadrados, pois non temos problemas de chuvia, o sea, se non chove, pois moi ben. Se chove, menos ben, pero non temos problemas de mollarnos, nin de... Ahora mesmo temos a carpa esa aí montada permanente para fazer estas cousas.
Parece que vai vir bo tempo, en todo caso, pois está todo preparado e hai o plan B por si houbera algunha contingencia. Bueno, é de algún xeito, non digo a festa do fin de curso, porque vos bueno, estades casi todo o ano facendo cousas, non? E de feito, vai haber actividade pois a fin de semana do día 19 e 20, non? Marchades a Asturias, Sí, como sí. vai a inscripción aí? Ou está todo xa... Que esto era, pues, antiguamente era a festa dos socios, a festa de fin de curso, o que era que despois, pues, bueno, nos faleu aí de ir facer en julio o descenso do Sella, estamos indo a facer. Ahora mismo, bueno, todavía temos plazas, a inscripción van ben, como, bueno, habitualmente, como temos sempre, moita concurrencia de xente, pero, bueno, ainda quedan unhas plazas libres para pois que se queda apuntar agora a última hora. Bueno, hai actividade doble, non? Porque son 2 días, creo que o sábado o propio descenso do Sella é unha ruta e o domingo tamén unha ruta moi interesante, non? Sí, bueno, temos, no, as dúas rutas son moi interesantes, porque é que, como levamos moitos anos indo, pois hai moita xente que quere vir, pero non quere facer as canoas, porque, bueno, o descenso do Sella que faz 2, 3 veces, pois xa o mérito vas perdendo todo. Entonces, pois o que facemos é deixamos a xente que queda en canoa ali para facer a vexada en canoa. Como eso, ademais, non é unha cosa que tens que leválos e conducirlos, dicirle por este camiño ou por o outro, pois é unha cosa que pode facer, o sea, fai cada un por libre, porque a canoa e non lle podes conducir, ten que conducir ela, ten que acostumbrarse a levála por o río abaixo. Entonces eso é, pois de cada pareja ten que levar a súa canoa, ten que orientala, e ten que pelear ca inclemencias, máis que a ignorancia, mentre non se vai acostumbrando a facer a levar a canoa por o río. Entonces moita xente, pois xa como xa foron 3 ou 4 veces, pois prefieren facer outra actividade. Entonces, pois non, digamos, en este caso vamos a facer unha ruta pois arriba de Sella, hasta os acantilados do Inferno, unha ruta moi bonita, todo pegada á costa, sincera, bueno, esa será a ruta de mañán. Despois o domingo, pois xa todos que quedan, vamos a ir a Villaría de Xesa un hotel, e ali, pois, iremos facer unha ruta a ruta dos Muños de Rocheliquén, non me acordo ben o nombre, que é unha ruta, pois... creo que se chaman do Profundo, pode ser? Sí, o Muño do Profundo. É un poquinho máis exigente que a de mañana do sábado, pero, bueno, xa aí, pois, por aí podemos ter, pois, a ruta, comeremos en Villaviciosa, e despois podiremos para aquí. Ese é o plan do fin de semana. Bueno, entón, para esas plazas que ainda quedan, que se poñan en contacto con vos, non? O antes posible, supoño. Sí, o sea, eso xa, pois, que teñen a información, vean, os que non queran teñan información, pois, se queran recibila, pois, que nos chamen ao teléfono da asociación, que este teléfono é o 616-120-975, bueno, pois, eu explicarei e mandarei información se alguén que hai agora a última hora. Me preguntan aquí ointes, para ir á festa do Polo de mañá hai que apuntarse a inscripción ou como é a cousa? Non, nós desde que é festa aberta non hai que apuntarse. Houve que apuntarse pois no ano 2020 ou no 2021, que foi cando retomamos o tema do COVID, para saber a xente que tiñamos, e tampouco, pois, en aquel momento non tiñamos a carpa exterior como temos agora, pois non podíamos meter moita conglomeración de xente e houve que apuntar. Non sei agora se foi no ano do 2020 ou do 2021, debe ser e foi cando a retomamos. Entonces, pois, bueno, en ese ano se houve a notarse, porque non queríamos ter moita xente, pero a partir desa fecha, pois, queremos como sempre, o que chegar ali, hai 600 polos, a partir das 9, o que queira coller, pois non hai problema, hasta que se
sabe? Porque se acabaron, pois, bueno, o sentimos moito, pero po ano volvemos a fazer outra vez. Pois a Festa do Polo Pedroxiano, edición número 16, mañá no local que en Orro ten a Agrupación Deportiva Tempo Libre a Pedrosa. Desexamos que sexa un éxito como todos os anos, estamos seguros, e agradecemos a Manuel Oliveira, o presidente, que, bueno, pues que nos atendera hoxe en Radio Culleredo. Moito éxito para esta festa e moito éxito tamén para a excursión do fin de semana do 19 ao 20 a Asturias. Manuel, un saúdo, boa tarde. Boa tarde, moitas gracias, Fran. Hasta outro día. Hasta logo.